tecnoloxía que avanza a tal velocidade, esa inteligencia artificial que parece que chegou para quedarse, que xa nos costa cada vez máis distinguir en contidos que é real e que non é real. Bueno, pois a ver se hoxe temos unha axudiña, porque esta tarde nos visita o experto en ciberseguridade, Bernardo Viqueira, que xa me está agardando por aí, con quen imos aprender a identificar, moi boa tarde, Bernardo, os coñecidos como deepfakes, que máis ou menos son pois eses imaxes, eses contidos que poden parecer reais, pero que non nos son, non? Exacto, exacto. Podemos definir un deepfake como ese contenido audiovisual, a veces é audio, a veces é vídeo, a veces son as dúas cousas, As dúas, que se xera cunha tecnoloxía cuya finalidade o que ten é enganar, non? Enganar a esa persoa que está detrás da pantalla e inferir, pois, de alguna maneira, pois, nunha opinión, non? A veces son simplemente, pois, humorísticos e outras veces, pois, teñen unhas connotacións moito máis peligrosas. Tamén poden elaborarse de diferentes xeitos, non? E imos ver, de feito, algúns exemplos, porque, por unha banda, pódese crear un personaxe ficticio absolutamente da nada, é dicir, unha persoa que realmente non existe, que se crea utilizando ferramentas de inteligencia artificial. Penso que temos por aí algún exemplo para que se ilustre, como neste caso. Estamos, en realidade, esta axente da Garda Civil que nos está dando unha serie de consellos é unha persoa creada por inteligencia artificial, é dicir, nin sequera existe. Exacto, moitas veces... Aí está, perdón, esta que estamos vendo agora, non? Este perfil, no que vemos esta axente, aquí esta persoa era que nos estaba advertindo deste deepfake, é unha persoa xerada a través de inteligencia artificial que non existe, pero que pode parecer absolutamente real, non? Se a vemos así de súpeto. Xusto, o que busca moitas veces pois é a viralidade, non? Buscar un perfil que poida facerse viral de alguma maneira, como era esta policía que narraba a súa vida, non? A súa forma de traballar, onde por detrás pois non había nada que fora real, simplemente pois era unha rapaza que era guapa e que intentaba buscar ese impacto social dentro de toda os influencers, non? Que lle chaman. Un nivel de realismo que, dende logo, pois chama moitísimo a atención. Esta sería unha maneira de manipular a realidade, a nosa vontade, digamos, pero tamén existe outra vertente que o que fai é usurpar a identidade, sobre todo de persoas famosas, de celebridades, tamén moitas veces con fins espurios, digamos, non? Xusto, moitas veces intentarse pois potenciar estos calotes a través de persoas que teñen certa repercusión. Nada menos que a princesa Leonor, non se salva nin a realeza nestes casos. Non, está claro que non. Bernardo. Está claro que non. Porque ao final ti o único que precisas para facer un vídeo deste tipo é simplemente unha imaxe desa persoa, e cantas máis imaxes existan, pois o modelo este mellor entrenado, mellor vai a sair ese vídeo, non? Entón, claro, todas estas persoas que son famosas están moi expostas, pois é moito máis fácil obter estas mostras que llevan falta os programas para xerar estes contidos que ao final pois son todos falsos. Vemos cosas ben curiosas creadas con esas ferramentas de inteligencia artificial a través das redes, ás veces ata nos parece divertida esta nova realidade que nos toca vivir, pero, Bernardo, a que ameaces nos estamos enfrontando con esta nova realidade? Pois mira, a realidade é que podemos ver como están aumentando moitísimo todos estos que te comentaba antes, os calotes, este tipo de enganos, sobre todo, hacia certos tipos de perfis, como poden ser xente maior, etc., que non son a mellor capaces tanto de discernir o que é unha... Bueno, que cada vez é máis complicado mesmo para usuarios habituais das redes, non? Xusto, despois intentaremos dar unha serie de tips, non? De conselliños, pero non é nada fácil. Moitas veces hai que recurrir incluso a tecnoloxía para ver se a tecnoloxía é real. Está claro que tamén pois problemas de difamación, problemas contra a propia integridade, contra a liberdade sexual, incluso moitas veces contra as mulleres, pois todo o que ti penses que se pode facer cunha imaxe xerada por ordenador, vai haber xente que se vai intentar aproveitar deso e monetizar de alguna maneira. Non queremos alarmar, de feito, nun anaquiño imos dar unha serie de consellos, ferramentas para ver se nos axudan a distinguir estes contidos, pero para que vexan o doado que é, fixemos un experimento no programa. Cunha mostra de voz e de imaxe de calquera persoa, podemos construir imaxes tan realistas como estas. Fíxense, ímolas ver. Vades que Roberto Vilar anunciou hoxe mesmo que se xubila e serei eu mesmo quen presentarei a partir de mañá o Land Rover. Imos repetir a mensaxe porque houbo parte que quedou... que Roberto Vilar anunciou hoxe mesmo que se xubila e serei eu mesmo quen presentarei a partir de mañá o Land Rover. Bueno, o nivel de realismo nos xestos, no físico, na voz, non? Avanzando, que, bueno, que non paren rotativas, que Roberto non vai parar. Sigue traballando. Pero neste caso sería, bueno, pois unha información case inocua, pero, Bernardo, é impresionante o que se consegue, non? Sí, a verdade é que, ademais, se eres capaz de mezclalo cun acting, non? Se ti eres capaz de expresarte un pouco como esa persoa ou intentas traballar eso incluso, faise totalmente imperceptible, porque ti estás vendo a esa persoa moverse, pero a faciana e a voz
Por alusións, Juan. Isto, tomar unha fotografía, penso que teño no Instagram. E con unha fotografía, e con audio, evidentemente, con mostras de voz, chegaron a facer isto. Sí, unha fotografía estática neste caso, entendo que se temos algo en vídeo mellor aínda é máis doado facelo, pero mira, con unha simple instantánea podemos crear todo isto. Exacto, exacto. A tecnoloxía de verdade que avanza a pasos axigantados. Bueno, non hai que quedarse atrás, hai que estar preparado ou preparada para o que ven, para detectar. Pois ímonos preparar a túa man, Bernardo, algúns consellos, algunha ferramenta que nos poida axudar a distinguir, non? Ese contido que parece real pero non o é, pois algo que nos dé algunha pista para tirar dese fío. Pois mira, o primeiro que che quero decir é que a primeira sinal de alarma é, pois, isto é real ou non, por qué? O contexto, non? Pois, ao mellor vemos, eu que sei, estánse facendo estes vídeos virales de Instagram, que ao mellor vemos, eu que sei, unha cadeliña que salva a un neno de que atropella un coche, todo este tipo de historias moi emotivas. Estamos vendo algúns exemplos, aquí, neste caso, pois inocuos, pero vemos como segue absolutamente, neste caso, unha actriz recoñecidísima, como é esta persoa que realmente pois manexa de algún xeito eses xestos e demais, porque a creación é pois un exemplo da inteligencia artificial. Xusto, con... Pero que nivel de realismo espectacular, Estámoslo vendo aquí de preto e... Claro, isto vai a cambiar moito tamén o esquema audiovisual, porque digamos que o universo de que se pode facer con isto non son solo cosas malas, non? Podemos incluso facer de maneira legítima e vai abaratar custos e mover unha nova realidade, pero os riscos que vemos aquí son increíbles, non? Por eso, hai ferramentas online que nos poden axudar subindo o vídeo ou subindo as imaxes que temos para intentar identificar. Fai unha cousa que se fai unha especie de scoring, non? Unha especie de puntaxe conforme todos estes unha serie de algoritmos que ten, porque a inteligencia artificial sirve para xenerar, pero tamén para detectar, non? Claro, por sorte, por sorte. Exacto. E, bueno, pouco a pouco, eu penso que a nova tecnoloxía tamén vai axudar a ser capaz de detectar de maneira automática, pero por agora aínda temos que confiar un pouco no sentido común e poñer un puntiño de precaución cando vemos un tipo de imaxe deste tipo. Que logo poden derivar, como nos comentabas, Bernardo, en fraudes, en calotes, en disgustos. Non temos moito por aprender. Moitísimas grazas por esclarecernos un pouquiño esta nova realidade que nos está tocando vivir. Juan, pola parte que che toca, temos ferramentas para detectar se se trata de inteligencia artificial ou non, así que tes que seguir vindo a traballar. A mí non me disgustaba a noticia, aunque está claro, e desgraciadamente parece que cada vez a verdade non importa, vale nada, a verdade, o que importa é o que se diga ou o que amosen de nós mesmos. Mira, que si collesen unha foto con gafas túas, agora que te ibas contando que desde que es país durmes pouco, a única diferenza prácticamente eran as olleras, pero que era moi creíble, Como aproveitou para dar chai. Dame moitísimo medo. Os 10 kilos que ten baixado, Juan, desde que pai. Sí, no, eso tampouco é unha realidade. E a voz era caso de Juan clavada. ata divertido, non? Ata divertido. Tiñas os ollos un chisquiño máis verdes na túa versión digital, pero é verdade que moitas veces xa non hai que agardar moito, xa houbo calotes, fraudes, estafas, pois utilizando as imaxes de persoas, de celebridades confiables a priori e lograron estafar cantidades indecentes de diñeiro a persoas totalmente inocentes.